Hai quen di que os galegos somos morriñentos en fronteiras, que separarnos da nosa terra doenos máis que a outros povos. A explicación é difícil. É un sentimento. Máis que un sentimento. Como lle explicas a alguén que non é galego o que se sente ao ser galego, o que se sente ao escoitar de viaxe? No doy hecho. Ai, que riquiño. Las patatas esmagadas, por favor. Que se sente cando és dunha terra onde a xente se pelexa por invitar? Por favor, saca el cartón de aí, pago. Que se sente cando montas unha boa carallada? Ou cando amosa a túa incredulidade cun BHB? Bueno. Ou cun BCB? Bueno, c***o, bueno. Como explicar o orgullo que sentimos ao facer tantos pratos exquisitos só cun pouco de pimentón? E iso sí, a mellor materia prima do mundo. Que se sente cando che poñen diante unha bandexa de percebes como esta? Os galegos amamos a naturalidade, o auténtico. Campechano. E desagrádano lo artificial. Esa é unha mística. Que se sente ao saber que cando damos a nosa palabra non fallamos. Que se sente? É máis que un sentimento. É unha paixón que nace das grandes e das pequenas cousas. Unha paixón que ven da montaña, da terra, do campo e da cidade, da familia, dos nosos. Por iso, desde hai 5 anos, gritamos todos xuntos. Por iso, desde as pedras, as árbores, desde as ondas, desde o vento, cada un co seu motivo, pero todos xuntos. Cada un á súa maneira, pero todos xuntos gritamos: ¡Vivamos como galegos! Cada un destes gritos teñen un porqué. Con razón ou sen razón, pero teñen un porqué. Porque o corazón ten motivos que a razón non entende. ¡Polas praias galegas! ¡Polas ameixas de Carril! ¡Polo pan de Carral! Polo lacón con grelo. ¡A Rafa das Bestas! ¡Polos pementos de Padrón! Polas illas Cíes. ¡Polo caldo da Villaboa! ¡Por 1000 anos máis!